Bos días, señoras e señores concelleiros. Iniciamos pleno do Concello, número 7, sesión extraordinaria, convocado para o día hoxe ás 9 horas. Se constata quórum, secretaria. Se abre sesión pública. Punto único da orden do día. Trataremos como mocións, por tanto, 5 minutos de intervención. Ten a palabra o Concelleiro de Facenda. Bo día a todas e a todos. Hoxe quedará aprobada a proposta do Goberno da cidade para precisamente gobernar para toda a cidade, para aportar recursos adicionais, máis de 15 millóns de euros adicionais a este exercicio 2026 para atender a toda a cidade, para atender a todas as necesidades da cidade. Así vamos a que, en primeiro lugar, unha boa parte destes recursos, máis de 1 millón de euros, van á política social, a atender o servicio de axuda no fogar, con cargo ao orzamento municipal, con cargo a fondos propios deste Concello, por tanto, para atender as persoas que así o precisan, que precisan axuda nos seus fogares para as necesidades vitais. En segundo lugar, tamén se achega á cidade uns recursos extraordinarios, como xa saben, de máis de 4 millóns de euros para a política de vivenda, para facer expropiacións co cargo ao Plan Xeral de Ordenación Municipal recentemente aprobado, pero sobre todo para axudas de adecuación de vivendas para poñelas en alugueiro en condicións de vida razonable para as persoas e, por tanto, para axudar a aqueles propietarios de vivenda que queiran arranxar as súas vivendas para poñelas en alquiler. Esa é a condición, arranxar vivendas para xerar máis parque de vivendas en alquiler ou mesmo 1 millón de euros adicionais para o edificio de Esturáns, para vivendas tamén de uso de política social e de vivendas de atención ás persoas que precisan unha axuda para ter a súa primeira vivenda. Por tanto, xunto á política social, xunto á política de vivenda, tamén política educativa para chegar recursos extraordinarios aos centros educativos da cidade, para arranxar esos centros educativos con cargo ao orzamento municipal, con cargo a Vigo, con cargo aos diñeiros dos vigueses e das viguesas. Por tanto, para arranxar en particular a Escola Municipal Infantil de Bembrive e, por tanto, para achegar recursos ás rapazas e rapaces, os nenos e as nenas, as mais e pais que precisan das escolas infantís municipais para conciliar a súa vida laboral e a súa vida persoal. En cuarto lugar, tamén máis recursos para patrimonio, para cultura. Patrimonio e cultura, dúas liñas de goberno deste goberno municipal para mellorar determinados centros sociais e centros culturais de titularidade municipal, máis de 500.000 euros que se achegan a esos centros culturais de titularidade municipal, ou mesmo para axudar a obras na climatización, por exemplo, do centro de San Roque, ou tamén no investimento en Bembrive ou na mellora das asociacións de veciños. Tamén hai que destacar a aportación á cultura coa exposición singular de Julio Verne que se vai a realizar nesta cidade, que nos coloca no ámbito europeo, que nos coloca no ámbito de cidades tamén do contexto europeo como pode ser Barcelona. Por tanto, con unha exposición única que se vai a desenvolver na nosa cidade e, como non, co apoio tamén ao tecido cultural da nosa cidade a través da promoción cultural para este ano 2026. Tamén cunha obra simbólica, unha escultura en homenaxe a Iago Aspas, que será colocada no contorno do Estadio Municipal de Balaídos, por tanto, para facer dese icono do fútbol un icono todavía maior que nos coloca, como xa dixen na intervención no seu momento, no ámbito de cidades europeas que teñen tamén estas significadas aportacións de esculturas a futbolistas significativos. Tamén con subvencións a entidades cidadás e as subvencións tamén para actos comunitarios. Por tanto, atendendo tamén as necesidades das asociacións, atendendo tamén as necesidades das parroquias, atendendo tamén as necesidades dos barrios. En quinto lugar, coa aportación ao deporte, coa cubrición da pista deportiva en Zamáns e tamén con diñeiro para traer a Vigo un evento único, singular, que é o European Police and Fire Games, unha competición de corpos de policiais e de bombeiros que se vai a desenvolver na nosa cidade neste ano 2026 e, polo tanto, que fará de Vigo un novo polo de atractivo para a cidade, para un novo referente para o contexto de España e o contexto de Europa. En sexto lugar, como non pode ser menos, tamén para continuar coa política de humanizacións que está desenvolvendo este goberno municipal, singularmente co Vigo vertical, con esa mellora da mobilidade
peonil por parte das persoas, para continuar desenvolvendo todas e cada unha das parroquias, todas e cada unha das partes da cidade, para continuar con esa mellora constante na cidade. E, por último, tamén para atender as necesidades dos corpos de seguridade municipais, con mellora no ámbito do parque móvil dos vehículos da Policía Municipal e tamén coas aplicacións informáticas precisas para un mellor traballo por parte dos forzos e corpos da seguridade. Por tanto, unha proposta constructiva para toda a cidade que achega recursos adicionais para continuar as políticas estratégicas deste Goberno municipal. Gracias. Muchas gracias, señor concelleiro. Turno de grupos. Grupo Bloque Nacionalista Galego. A modificación orzamentaria que hoxe volvemos debater neste pleno poderíamos definila como a crónica dun rodete anunciado. Elaboran a proposta de modificación con cero diálogo, rexeitan todas e cada unha das emendas formuladas pola oposición, entre elas as 172 emendas do BNG, que propuñan incorporar como adición, como engádego, 61 millóns de euros máis. Emendas de adición porque o que demostra a súa proposta é que o problema non está tanto no que fan ou din querer facer, sino, sobre todo, nas inmensas necesidades da cidade que, podendo ser atendidas, o seu goberno insiste en non atender, a pesar de ter máis recursos do que ningún goberno democrático na historia da cidade tivo nunca. Someten despois a exposición pública o acordo inicial, porque é obrigatorio, para de seguido, de novo rexeitar todas as propostas recibidas en forma de alegacións, neste caso 3 trasladadas por parte da Asociación Veciñal de Teis demandando dedicar 500.000 euros para un plan de melloras nos parques da Guía e da Riouxa, 200.000 euros na construción dun estacionamento nas inmediacións do pabillón de Teis ou 45.000 euros para melloras na Vía Verde. Reivindicacións xustas e razoáveis da veciñanza do barrio de Teis que merecen ser debatidas e votadas neste pleno, para o que o BNG formulamos precisamente un voto particular. Mais este debate é tamén un novo chanzo no seu particular e piramidal esquema Ponzi, porque a súa absoluta falla de xestión converte cada ano os orzamentos e as modificacións coas que engordan ese orzamento nunha verdadeira estafa social. Primeiro recadan, máis do que nunca, con subas xeralizadas de impostos, despois prometen unha e mil veces, anuncian unha e mil veces, chegan a orzamentar, pero logo non executan e nos moi poucos casos en que o fano moitos anos despois, como ven de suceder co aparcamento en Matamá anunciado polo alcalde Abel Caballero no ano 2022 e cuxa primeira pedra véndese colocar hai poucas semanas en pleno 2026. Eso sí que é unha xestión olímpica. Temos o exemplo tamén da mega modificación orzamentaria aprobada a finais de setembro de 2025. Saben vostedes que cantidade dos máis de 72 millóns de euros incorporados daquela se executaron a 31 de decembro do ano pasado? 0 euros. Ese é o nivel de execución de gastos impostergables, inaprazables, que sustentaban esa modificación orzamentaria. Pero miren, o seu xeito de tramitar os orzamentos ou as súas modificacións ten un enorme valor en termos de pedagogía democrática. Demostra o mal que lle sentan a esta cidade as maiorías absolutas que vostedes converten a golpe de xordeira autoritaria nun muro infranqueável, utilizando a lexítima confianza cidadá como un cheque en branco para facer o que lles peta, como e cando lles peta, sen escoitar a ninguén, sen recoller a proposta de ninguén, sen dialogar con ninguén. Teman en reducir a cidade aos seus votantes, o Concello ao seu grupo e o Goberno ao seu alcalde. Fan no Concello o mesmo que cada ano lle afean vostedes mesmos ao Partido Popular no Parlamento de Galiza cando este di non a todas as emendas da oposición na tramitación dos orzamentos do Goberno galego. O sorprendente é que un dos deputados que aplaude con razón a queixa democrática do seu líder en Santiago é o mesmo señor Carlos López Font, que aquí defenderá con entusiasmo facer exactamente o mesmo. Un clarísimo exemplo da coherencia política que define o Partido Socialista en Vigo. Este debate, en todo caso, demostra dúas cousas moi claras, ao marxe do resultado da aritmética plenaria. Demostra que seguimos a ter o que padecemos un goberno instalado na inercia e no non a todo,
porque son incapaces de explicar por que vostedes din que non a cada unha das 172 propostas que formulou o BNG. De verdade, non hai ninguna soa que mereza o apoio ou a consideración do Goberno municipal. Pero, sobre todo, o que demostra este debate, o que volve demostrar este debate, infelizmente para vostedes, é que sí hai alternativa. Que sí hai alternativa ás súas políticas aparenciais, con políticas que defendan que os recursos do Concello son da cidade e non do Goberno, son das viguesas e dos vigueses e non de Abel Caballero, e que deben dedicarse precisamente a atender as necesidades reais das viguesas e dos vigueses, poñendo fin ao abandono dos barrios e parroquias, despregando unha enérxica política de verdade en materia de vivenda, máis política social, alargando servizos públicos en lugar de seguir privatizando, con políticas de igualdade que vayan para alén dos discursos, con políticas para a xente e non para autobombo. Turno Grupo Popular. Gracias, presidente. Una aprobación definitiva de esta modificación presupuestaria sin aceptar ni una sola de las enmiendas, aunque eso tampoco es ninguna novedad. Esto no es un trámite administrativo, es una declaración política, porque cuando un Gobierno recibe propuestas trabajadas, con números, con alternativa, y decide no incorporar absolutamente nada, lo que está haciendo y lo que está diciendo es algo muy claro. Aquí no se escucha, aquí no se mejora, aquí se impone. Y hablamos de cerca de 15 millones, un poquito más, de euros de remanente, dinero de los vigueses, dinero que podrían servir para cambiar prioridades, para resolver problemas reales, para construir ciudad. Pero cuando uno mira en qué lo gastan, pues parece que se entiende todo. No para iniciar proyectos nuevos, no para resolver problemas estructurales, no para mirar al futuro, para rematar obras, obras que casualmente se desvían de su presupuesto inicial. Y esto hay que decirlo claro y sin rodeos. Cuando un Gobierno usa los remanentes para cubrir sobrecostes, lo que está haciendo es reconocer que no planifica y que no controla. Vigo tiene problemas de vivienda, de barrios, de servicios, pero aquí las prioridades son otras. Aquí la prioridad es recaudar. En eso el señor Caballero sí que es el mejor del mundo. Récord de recaudación de impuestos con más del 12% de subida en lo que llevamos de mandato. Duplican la recaudación prevista en multas de tráfico mientras las calles están llenas de fochancas y de malos remiendos. Pero la seguridad para Abel Caballero pasa por instalar nuevos radares, no por mejorar los viales públicos. Recaudan tan bien que hasta implantan nuevas tasas, pero ¿para qué recaudar tanto si después no ejecutan? Se acumulan millones y millones de euros en la caja fuerte. Dinero que salió de los bolsillos de los vigueses, pero que no volvió en forma de servicios y dotaciones. Recaudan, ejecutan lo mínimo, generan remanente y pasan la pelota de un año para otro. Pero no para impulsar nuevas actuaciones, no, para completar presupuestos desviados. Es decir, anuncian, no hacen y al año siguiente vuelven a traer lo mismo, más caro y se paga con remanente. Esto es un auténtico plan renove de sus propias promesas incumplidas. Y así año tras año, sin planificación, sin ejecución, sin responsabilidad. Y aquí es donde se ve la diferencia, porque frente a este modelo de parcheo continuo, el Partido Popular de Vigo presentó un plan, 72 millones de euros en propuestas, un modelo de ciudad. Solo en vivienda, más de 60 millones de euros hasta el año 2028, con 26 millones para este año, para hacer lo que hay que hacer. Compra de suelo, promoción de vivienda protegida, rehabilitación y alquiler accesible. Pero no solo eso, propusimos 9 millones de euros para deporte, más de 13 millones en educación para mejorar centros, eliminar barreras, reducir consumo energético, en definitiva, modernizar la ciudad. También propusimos más de 2 millones para estimular el empleo y el autoempleo. Somos la ciudad de la economía, dice el alcalde. Bueno, yo diría que la ciudad del titular cada día. 2 millones para incentivar el uso del transporte público, para favorecer la movilidad, ahora adicionalmente complicada con las nuevas 4 zonas declaradas de bajas emisiones. Y 4 millones de euros para la seguridad, porque a los vecinos quieren vivir tranquilos, con más medios y con más capacidad de respuesta ante vandalismo y ante emergencias. Porque nuestras enmiendas no eran para salir del paso, eran para cambiar el paso. Y, sobre todo, con una prioridad muy clara, la vivienda, porque ese es el principal problema de Vigo hoy. Y aquí ya no hay excusas que valgan. Los datos son demoledores. 0 viviendas construidas por el señor Caballero en 19 años. Y la pregunta es inevitable. ¿Dónde están aquellas 200 viviendas prometidas en Santa Cristina hace tantos años? En ningún sitio, como tantos otros anuncios. Porque el patrón es
el mismo. Se repite, se promete, se anuncia y no se ejecuta. Y ahí está Esturans, 27 viviendas, más de 1 millón de euros de fondos europeos concedidos por la Xunta y llevan más de 4 años atascados. Más de 4 años. Mire, esto ya no es que no quieran, es que no saben hacer vivienda. Y mientras tanto, anuncian una empresa municipal de vivienda con una dotación de 8,6 millones de euros para 200 viviendas en Lavadores, es decir, 43.000 euros por vivienda. Bueno, pues con estos números no se hace política de vivienda, lo que se hace es un PowerPoint. Cada semana un anuncio nuevo, cada mes un titular distinto y al final 0 resultados. Mucho humo y poca obra. Pero la realidad es tozuda. Vigo no tiene política municipal de vivienda y eso es lo más grave de todo. Por eso es tan significativo que no acepten ninguna enmienda, porque tienen una oportunidad de cambiar el rumbo y poner la ciudad en el centro. Y decidieron no hacerlo. Prefieren seguir en lo de siempre, parches, propaganda e improvisación. Un gobierno que gasta pero que no transforma, que anuncia pero que no ejecuta, que habla mucho pero que Señor resuelve concelleiro de poco. Facenda, ten vostede a palabra. Pois o que acabamos de escoitar é a maior demostración de fariseísmo político. Dito de forma máis clara, de hipocresía política. Porque hai que recordarlle aos dous grupos da oposición, o Partido Popular e o Bloque Nacionalista Galego, que as súas emendas que non se tratan neste pleno, que as súas emendas que xa foron obxecto do pleno anterior, tiñan graves deficiencias de legalidade. E, polo tanto, non se poden aceptar ningunha emenda dun grupo político que sexa ilegal. Ese é o primeiro punto que hai que destacar nesa contestación ás emendas. Vostedes volven ao pasado, volven aquilo que se lles dixo claro nun informe técnico ratificado na proposta. As emendas que propoñen son ilegais. Por tanto, este grupo municipal non vai aceptar ningunha ilegalidade. Tampouco a Caixa Forte a que fai referencia a representante do Partido Popular. Aquí non hai ningunha Caixa Forte. Vostedes están máis acostumbrados a manexar caixas fortes, sobres e outras cousas, pero non manexamos caixas fortes. Nos manexamos e xestionamos para toda a cidade. Xestionamos para toda a cidade. Por tanto, miren, hai que mirar tamén a outros lares, a Xunta de Galicia cos seus sobrecostes, que esa sí que ten sobrecostes, e non mirar aquí, porque non me escoitou, señora Sánchez. Eu falei de política social, falei de política de vivenda, de política educativa, de política cultural, de deportes, de humanizacións, de seguridade. E vostede falou soamente dun discurso preescrito que leva repetindo pleno tras pleno, que ven escrito probablemente, vou elucurar, dende San Caetano, e que aquí repite pleno tras pleno para facer o seu relato. O mesmo que fai o Bloque Nacionalista Galego, porque, mire, falan de democracia. Os representantes do 11% dos votos nas últimas eleccións falan de democracia. Nós tamén falamos de democracia, porque nós gobernamos con máis dun 60% de votos nas últimas eleccións e gobernamos para toda a cidade. Non para uns poucos, para toda a cidade. Esa é a gran diferencia entre o Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista e o goberno desta cidade. Uns gobernan para todos, nós gobernamos para todos, vostedes só queren gobernar para unha parte da cidade. Pero miren, falaban vostede tamén de cero diálogo. Bueno, nas súas propostas tamén, quero recordar, e hai que sacarlles os colores, que falaban de orzamentos participativos nun importe de 1 millón de euros. Esa era a súa proposta de democracia e de diálogo na elaboración dos orzamentos. Nos dialogamos constantemente con toda a cidade e atendemos a todas as necesidades da cidade. Respetamos, como non podemos facer de outra xeita, a reivindicación dunha asociación de veciños, na que, por certo, no seu barrio levamos xa máis de 30 millóns de euros invertidos nese barrio, no barrio de Teis. Hai que dicilo alto e claro. Estamos facendo unha piscina como nunca se fixo nese barrio. E tamén unha biblioteca que non contaba nese barrio de Teis. Pero miren, vostedes falan tamén de subiras generalizadas. Vostedes se esqueceron ou se equivocaron de pleno. Aquí non se fala de impostos, aquí se fala de máis gasto, de máis inversión para a cidade, de máis transferencia de recursos gracias a que temos a cidade saneada, gracias a que temos unhas boas contas públicas que nos permiten achegar máis de 15 millóns de euros á cidade neste pleno municipal. Gracias. Moitas gracias. Rematado o debate, procedemos á votación. Hai un voto particular do Bloque Nacionalista Galego que compre ser votado en primeiro lugar. Votos a favor do voto particular do BNG? Votos en contra? Cantos somos? Non hai abstencións. Queda rexeitado o voto particular por 7 votos a favor, 14 en contra e ningunha abstención. Sometemos a votación
punto único do orden do día, a modificación orzamentaria. Votos a favor? Votos en contra? 0 abstencións. Queda aprobada por 14 votos a favor, 7 en contra e ninguna abstención. Sin haber máis puntos de orden do día, moitas gracias, señoras e señores concelleiros, e levanta a sesión.